Ben, boas. Ben, aquí temos unha escultura acerca dun galeguista chamado Xosé Mosquera Pérez. Na placa pon: o Concello de Santiago de Compostela en homenaxe ao gran galeguista Xosé Mosquera Pérez, o vello dos contos, alma mater do patronato de Rosalía de Castro, 1895-1965. Sen dúbida, a data natal e a data de función do pasamento do galeguista Xosé Mosquera Pérez. Unha figura a que aí temos o ramo de flores coa bandeira galega. E tamén temos algo que non debe estar aquí, que é lixo tirado, como isto, que a ver se temos un pouco máis de civilización para cuidar a nosa terra. Ben, iso xa será noutro momento. O que imos. O máis importante de certas figuras é que son a esencia, por exemplo, da identidade, da cultura e tamén da unidade. De que Galicia é unha sola. Non son 4, nin 7, nin nada disso. Unha sola. Dende a división provincial de 1833, cando desapareceu o antigo reino de Galicia, e pasaron de 7 provincias a 4, desapareceu a xunta do reino, que no seu día estivo cita aquí en Santiago, ata que logo pasou para a Coruña. Pero que pasa? E así desapareceu, ao desaparecer a xunta do reino, desapareceu o nexo político e administrativo de unidade de Galicia. Que era a prova, por exemplo, de que Galicia era unha sola e non eran 7 nin 4, senón unha única. E na identidade regional histórica e en todo iso, continuou sendo unha única, pero eran 4. No verdadeiro nivel administrativo. Cada provincia coa súa deputación e nada máis, pero non había unha xunta ou un nexo común entre todas. Por iso, viñeron galeguismos como o de Solís e tamén o de Antolín Faralde, o de Nino de Mosquera, coa idea provincialista de que Galicia fosse toda unha única provincia, coa súa única capital e a administración na capital da provincia chamada Galicia. Logo viñeron os regionalistas como Alfredo Brañas ou Manuel Murguía, o esposo da poetisa Rosalía de Castro, con quen o resurgimento das letras galegas tivo o seu inicio en 1873. Logo, a índole nacionalista, chegando incluso ao autonomismo, como tamén ao xuntismo, etc. Que na Segunda República tivo a súa culminación coa redacción daquele Estatuto de Autonomía que se plebiscitou o 28 de xuño de 1936, pero que non se podía aprobar por culpa da Guerra Civil co alzamento nacional do 18 de xullo e da caída de Galicia o día 20 nas mans do bando sublevado, o que logo encabezou Franco, que nos trouxo 36 anos de ditadura. E con iso, Galicia perdeu a súa posibilidade de identidade única, de autonomía, de ser unha única provincia de todas as demais posibilidades que había. Ata que coa transición do 78 é unha xunta preautonómica, primeiro presidida por Antonio Rosón e logo por Xosé Quiroga, foi posible conseguir iso coa redacción dos estatutos dos 16, que se plebiscitou o 20 de decembro, o 21 de decembro de 1980, foi aprobado polas Cortes Xerais o 18 de febreiro e o 18 de marzo de 81, o 18 de febreiro no Congreso dos Deputados e o 18 de marzo no Senado. Acabou saindo como lei orgánica o 6 de abril de 81, publicado no Boletín Oficial do Estado no día 28 do mesmo mes, 28 de abril de 1981, e sendo definitivamente aprobado o cal trouxe a autonomía a Galicia o 18 de maio dese ano 1981. E logo viñeron as primeiras eleccións autonómicas para a primeira legislatura o 20 de outubro dese mesmo ano 1981.
E así cada 4 anos máis ou menos foi habendo eleccións autonómicas. As seguintes o 24 de novembro de 1985. Logo, a terceira legislatura, o 17 de decembro de 1989. O inicio da cuarta legislatura coas eleccións do 17 de outubro de 1993, o inicio da quinta coas eleccións do 19 de outubro de 1997, as seguintes o 21 de outubro de 2001, logo outra vez eleccións o 19 de xuño de 2005, novamente o 1 de marzo de 2009, as seguintes o 21 de outubro de 2012, seguidas polas do 25 de setembro de 2016, e as últimas ata data tiveron lugar o 12 de xullo de 2020. Ben, un bo repaso histórico. Pero o importante é que a Xunta de Galicia, o órgano executivo autonómico galego, representa, xunto co propio presidente da Xunta, neste cargo ocupado nestes momentos por Alfonso Rueda, noutrora foi Alberto Núñez Feijóo, antes Emilio Pérez Touriño, antes o xa defunto Manuel Fraga Iribarne, antes que ele Fernando González Laxe, e antes Xerardo Fernández Alburo, que sucedeu Xosé Quiroga na Xunta, que Xosé Quiroga foi o último preautonómico e Fernández Alburo primeiro elixido e autonómico. Ben, xa me descomprendendo, pois xa saben, é o Parlamento de Galicia o órgano legislativo que representa a soberanía popular galega. Pero fundamental, máis que outra cousa, no que está a nosa historia, é a nosa unidade, os nosos dereitos, é que os galeguistas o fixeron posible. Tamén a nosa cultura propiamente, da que eu sempre fago defensa. Pero fundamentalmente tamén os dereitos que debemos defender e protexer, que están reflectidos na Carta Magna, na Constitución Española de 1978, e a maiores o dereito civil galego, tamén reflectido no Estatuto de Autonomía de Galicia. É, fundamentalmente, entre outras moitas cousas, que da Constitución, do Estatuto de Autonomía e do pobo galego, o pobo, é dicir, a ciudadanía galega, emanan os poderes de Galicia. Igual, por cousas así, tamén loitou Xosé Mosquera Pérez. E calquera partidario de democracia é do galeguismo. Pero o importante é iso, máis que o galeguismo, a democracia. Pero fundamentalmente a nosa unidade. E tamén que todos formamos o pobo. O mesmo a nivel de España e a nivel da Unión Europea. Declárome apolítico oficialmente, pero que manteño as ideas de democracia e galeguismo, e tamén de europeísmo, e de xustiza social. Dito isto, aquí rematamos. E, por favor, tamén que debemos cuidar o noso planeta. En Galicia, en España, na Unión Europea, en todo o continente europeo, nos outros continentes tamén. Nos outros 4 continentes. E non tirar o lixo por aí, que xa está ben. A ver, somos máis civilizados e cuidamos o noso mundo e os nosos hábitats. Con isto concluímos. Aburiño, ata a próxima.